para Galicia. Que exixe novas políticas, novas actitudes e novos equipos. Un novo contexto que temos que responder intensificando a acción política en diferentes eixos. En primeiro lugar, no eixo social, porque aínda que a crise comeza a ser pasado para algunhas persoas, aínda non é cousa pretérita para moitos galegos e moitas galegas. Esas persoas deben saber que seguen a ser a máxima prioridade da Xunta de Galicia e por iso creamos unha nova consellería dedicada con carácter exclusivo á política social e á atención daquelas persoas que ven a recuperación soamente nos xornais. En segundo lugar, no eixo dos sectores primarios, porque temos a obriga como pobo de valorizar con máis intensidade as nosas contornas non urbanas. O rural, o mar, son sectores produtivos en sí mesmos, alicerces da nosa economía, pero tamén esencia do noso país. Por iso non só lle debemos recoñecemento e gratitude polo que nos permitiron ser no pasado, senón unha aposta reforzada por todo o que nos poden dar cara ao futuro. En terceiro lugar, no eixo económico e laboral. E por iso vinculamos orgánicamente a política de emprego coa do impulso económico. Nunha Galicia que destrúe emprego, pensamos daquela que era razoable xuntar traballo coas políticas de benestar. Nunha que o crea, pensamos que é máis útil que estea directamente relacionada coa promoción económica, coa innovación e coa industria. E, finalmente, intensificar a acción política tamén no eixo territorial, porque tamén as infraestructuras e a ordenación do territorio, sobre todo, deben de ter maior protagonismo. Despois de que nos últimos anos estas áreas se viran condicionadas polo esforzo de priorización das políticas sociais, agora creemos que é o momento de que teñan un rango máis destacado para o que queda de mandato.